mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Coño. Hostia. Ai, que carallo vindes aquí? Aquí vimos vir. Beber algo. Hoxe a taberna O Pirata é o centro neurálgico da cultura mundial. Pois para ser o centro neurálxico da cultura teño que estar eu dentro. Pero ti sabes con que estás falando, chaval. Perfectamente. Cun gañán que non ten nin puta idea de arte. E isto, como podes ver, é un concurso de pintura. Así que, se fizeres o favor... De pintura, dis. Pero ti vistes como está a nosa chalana pintada, chaval. Hasta a quixeron levar pa un museo. Pero pinteine eu, Por algo son pariente de Manuel Pailos. E quen carallo es? Pero non sabes quen é Manuel Pailos? És ben burro, sí, señor. Pero ti de que parte da montaña que é este, chaval? Manuel Pailos era un tío terceiro dun primo carnal meu que estaba no Uruguai e que pintaba cuadros creacionistas que, por cierto, ten exposto no Museo de Arte Moderno de Nueva York. É de Castellbell, Aljalgo. E aquí o meu socio, que parece un zamañoco. Diso nada. Veciño porta con porta toda a vida dese gran pintor naif de Borneiro, Manuel Lema. As margaritas de Amoriños coas vacas axudoullas a pintar el. Iso non foi nada. Pero ti non eras amigo de Cabanas e de Piteiro. Coviñas. De Cabanas, moi amigo non che son. Solo conocido. Como vou ser amigo? De que me tira a dentadura postiza dentro do sol e sombra? Carallo. Non sabía eu que controlabades tanto. Precisamente estaba buscando uns membros do xurado para que me axudaran a fallar o veredicto. Pois eu penso que por un par de sol e sombra non vas ter problema. E logo tamén concurso Ramiro. E que carallo é o que ten nos pés? Covi, hai que ir poñendo gafas, Pero ti non ves que é unha galiña lazarilla. E logo que fai unha galiña nun local público e con fume. Como se xenteran os ecologistas. Marcan o corredor. Ao contrario. Antes botan xa ti e el fora do local e non lle tocan a esa galiña. É a galiña que lle fai aí a Ramiro. Leia as noticias do periódico. De momento non, o que fai é que lle escolle os cores para Ramiro. Carallo. Éche ben listo o animal. Covi, Ramiro foi sempre máis listo que ti. Eu non o digo por el, joder. Digo pola galiña. Pois eso. Se Ramiro é máis listo que ti, e a galiña máis lista que Ramiro, esa cuenta que é igual. El algadón non gaña. Pois a galiña non sabe facer un nudo pombo, como sei eu. O concurso está xa rematando. Por que non pasades e mirades os cuadros estes que van a formar parte da humanidade dende aquí, dende o Coliseo da Cultura? Paco, mira, se non é moito preguntar. E que das de premio? Pois a verdade é que pouca cousa comparado cas obras de arte que hai aquí, pero é unha botella de whisky gran reserva, porque o whisky é a bebida dos artistas. Carallo! Whisky Gran Reserve. Mira, vedes aquel de ali? Ese que está pintando ali ao fondo? Ese é meu primo carnal de sangre. Ese é moi bo, un fenómeno, maravilloso, profesional. Eu vou a votar por el, eu. Non digo que vos, eu sí. Pero, por que non mirades o cuadro este? Bueno, vamos logo. Por aquí, por favor. Mirade. Este é meu primo. Un fenómeno da naturaleza. Sangre de mi sangre. Por favor, contemplade con que carácter dá cada pincelada. Mirade, por favor, a sutileza de cada trazo, como inspira melancolía. Crea metáforas visuales que impactan directamente ca retina, creando un sutil bombardeo explosivo do color, Que carallo estades dicindo? Pero isto que carallo é? Jarabatos marajatos. Mira, aquí este color salíolle da raia. Ese monigote aprenda a dibuxar. Que ainda meu sobriñiño pinta mellor que ti. Porque se queres vivir da pintura, chaval, vas pasar máis fame... Pero que dis? Paco, eu sinto moito polo teu pariente, que xa se ve que ganas e interés púxolle.
Pero de pintar non ten puta idea. Non vale nin para tomar polo que mira. Eu vou mirar outros cuadros. E aquí vos quedades. Pero Pinto, que dis? O cuadro é brillante. Cobi, cala a boca e déixame a min. Ai, Ramiro. Que, Pinto? Non sei o que pintas, ti saberás. A ti gusta che ganar, non? Home, é que non. Pois este premio vai dar moito prestigio social. Pensa nos cupóns que podes vender. Exposicións en Nueva York, viaxes. E non sei se saberás que o Mascoviña somos do xurado. Ai, sí. Que teño que facer? Cobi, eles que siguen pintando e facendo poesías. O noso arte é beber sin pagar, e neso somos os millores do mundo. Non hai museo que teña categoría abonda para expoñernos. Sí, señor. Uns artistas. E nesto do arte é como con todo. Os que máis ganan son os intermediarios. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.